Encantadísima, Abel, de volver contigo a este recanto de Terras de Ordes. Pois agora mesmo nos atopamos en Sigüeiro, na ponte que cruza o río Tambre. Este río desemboca na ría de Muros en Oia. Cando lle un biquiño a miña compañeira Lamar. Que tal vai a experiencia recantos polo momento? Pois, que che vou dicir, José? Maravillosa. Estou contentísimo de poder seguir, salir no lugar, na TVG. É unha sorte, atopome prácticamente todos os días xente que me di miriche no lugar. Incluso onte no traballo vi un repartidor entregar un paquete e díxome "Tisa, es na tele". Mira de que veñen por alá. Miña prima Blanca e a nosa amiga Diana. Encantadísimas rapazas. Igual, encantada. Pois Abel, aparte de bondadoso e de ter un talento coa xente, ten ese punto de xenialidade que o fai único, ten unha excelente presencia no escenario. Creo que eso é clave para esta experiencia. Blanca, mais eu de toda a vida estuvimos neste mundillo dende pequenos, collendo os trapos da casa da miña avoa, vestíndonos, bailando, facendo espectáculos, facíamos procesións tamén, bueno. Abel, dalles unha mostra da túa versatilidade vocal. Noxia que o pianga la libertad. Son Abel, represento a Terras de Ordes neste recantos, xa na segunda fase, espero que vos guste moito a miña actuación.